O de mocións, no punto 4 da orde do día, moción do Grupo Municipal do Benegué, usando a aplicación de medidas diante da situación de emerxencia habitacional de Vigo. Ten a palabra o Bloque Nacionalista. A cidade de Vigo atravesa unha situación de emerxencia habitacional. Non é unha exageración e créanme que para o BNG preferiríamos non ter ningún elemento para poder soster esta afirmación, mas é claro que o acceso social á vivenda é hoxe o principal problema para as viguesas e para os vigueses. E diante desta gravísima situación vemos como se está a xerar tamén unha enorme frustración en amplas capas da veciñanza por ver como as administracións din querer facer pero non fan. E por iso que con esta moción o Bloque Nacionalista Galego o que reclamamos é feitos e non máis discursos, para garantirmos que as miles de viguesas e de vigueses que non se poden permitir hoxe o luxo de viver na nosa cidade teñan garantido o seu primeiro dereito, que é o de poder habitar a súa propia cidade. Estamos nun momento onde vemos como o prezo dos alugueiros non deixa de escalar, aproximándose xa a unha media, datos oficiais do IGUS, de 700 euros mensuais, cun incremento do 35% nos últimos 5 anos, fronte ao apenas 19% de suba media dos salarios, ou falamos dun aumento do 50% no prezo dos alugueiros en Vigo na última década. Nunha cidade na que cada vez temos menos vivenda dispoñível para alugueiro residencial, a pesar de que existen datos oficiais do INE arredor de 22.000 inmóveis baleiros. Unha situación que é consecuencia directa do avance da ofensiva ultraespeculativa dos pisos turísticos que vostedes non queren parar. Pisos turísticos que pasaron en Vigo de 400 a 2.400 nos últimos 3 anos, facendo que Vigo represente o 40% do total de vivenda de uso turístico existente nas 7 cidades galegas. Hoxe, por cada vivenda dispoñível para uso residencial, hai 5 pisos turísticos en Vigo. E é unha situación de emerxencia habitacional que castiga con especial dureza, que se fai sentir, inda en maior medida, no caso da poboación máis vulnerável, nunha cidade na que de media se sigue a registrar un desafiuzamento cada 3 días sen ningún tipo de alternativa habitacional. Sábeno ben as 25 viguesas e vigueses que arestora fican pendentes da execución dos desaloxos ou as 21 persoas empobrecidas en situación de vulnerabilidade ameazadas con perder a súa residencia a final deste ano polo feche da pensión da Nosa Señora do Carme, que exixen solucións por parte de todas as administracións, mais tamén atención por parte do Goberno municipal. Por iso temos que, en primeiro lugar, con esta moción, demandar alternativas habitacionais sobre unha premisa clara e irrenunciável. Ningún despexo máis sen alternativa en Vigo. Abel Caballero presume de que a súa mesa é a verdadeira oficina antidesafiuzamentos, mas para alén dese exceso propagandístico, o que vemos, a realidade que padece a veciñanza é ben diferente. Temos que seguir a denunciar como a Xunta de Galiza do Partido Popular o único que fixo durante estes 18 anos foi desmantelar a política de vivenda pública. Dende o ano 2009 en Vigo apenas puxeron en marcha alrededor de 60 vivendas públicas. E temos que dicir que o plan parcial de Navia, que cada semana os e as paracaidistas da Xunta do PP en Vigo anuncian como mínimo 3 veces, apenas vai dar resposta ao 25% das 7.100 persoas demandantes de vivenda protexida e social registradas hoxe en Vigo. Temos que lamentar tamén que o Goberno español, o máis progresista da historia, siga virándolle as costas ao problema da vivenda para alén de anuncios que acaban por ter que retirar. Vémolo cando se consinte que a Sareb, que está participada maioritariamente polo Estado, continúe a actuar como un fondo boitre, especulando e aplicando o acoso inmobiliario como padecen as veciñas e os veciños da privada moderna ou facendo caixa coas súas promocións na nosa cidade. E o Goberno municipal de Abel Caballero pasou de negar a maior, pasou de prometer que ian facer 6.000 vivendas en 4 anos e non facer ningunha, a de seguido negar que o Goberno, que o Concello
poida, e nos dicimos debe facer unha enérxica política en materia de vivenda, a agora simular que algo se quere facer. Mais o certo é que nos 19 meses que median entre marzo de 2024 até hoxe, cando se aprobou unha moción do BNG con medidas concretas para frear a suba dos alugueiros e facilitar o acceso á vivenda, vostedes non executaron ningún deses acordos. Nin zona tensionada, nin moratoria de pisos turísticos, nin plan facilitador do alugueiro, nin movilización de vivenda desocupada, nin a planificación en detalle no plan xeral para que as 14.500 vivendas anunciadas non sexan papel mollada, nin empresa municipal de vivenda, nin observatorio de vivenda. Por iso é hora dos feitos. Ten a palabra o Grupo Popular. Grazas, presidenta. Bo día a todas e todos. Dende logo que o acceso a unha vivenda digna e alcanzable económicamente, especialmente para os máis xóvenes e os colectivos vulnerables, é o maior reto que se enfrontan as distintas administracións públicas a día de hoxe. A diferencia está na resposta que dá cada unha delas, e aí non todas son iguais, efectivamente. Mentres o Goberno de España promete miles e miles de vivendas públicas que ninguén atopa por ningures e presenta un plan estatal con importantes eivas e sen o consenso e o diálogo coas comunidades autónomas, a realidade é que a día de hoxe non ten feito nada, salvo, claro, por a disposición un teléfono de información escacharrado e un anuncio de televisión insultante que tivo que retirar por vergoña. É dicir, puro fume. O mesmo que este Concello de Vigo, que logo de 18 anos negando as súas competencias, agora vende a anunciar unha empresa municipal de vivenda que benvida sexa, pero que chega tarde e aínda por riba con poucos cartos, apenas 4,5 millóns de euros, que non dan nin para empezar. E, por certo, xa veremos cando arranca, porque a día de hoxe non está ni constituída esa empresa e os dous primeiros proxectos anunciados, o de Santa Cristina e o de Esturáns, agardan pola primeira pedra. E aínda por riba aí tamén perderon casi seguro fondos europeos Next Generations 1,2 millóns de euros. Pola contra, a Xunta de Galicia ten asumido a política de vivenda como a súa máxima prioridade nesta legislatura, pero non con palabras ocas, como dio Benegas, senón con compromisos reais e demostrables, con feitos, non con discursos. Tal é así que a Xunta de Galicia é a única administración que actualmente construe vivenda protexida en Vigo. A día de hoxe, na nosa cidade ten preto de 550 vivendas de promoción públicas da súa propiedade xa adxudicadas en réxime de alugueiro social. E preto de outras 1.000 vivendas tamén de promoción pública en algún estado de execución, xa sexa en redacción de proxecto, en licitación ou ben en obra, como facilmente se pode comprobar, sí, efectivamente, en Navia, onde 389 se corresponden á primeira fase e están destinadas exclusivamente ao alugueiro, o que significa máis do 53%, pero que se descontáramos as vivendas desta fase destinadas a permuta con antigos propietarios de solo, a porcentaxe acadaría o 62%. Por certo, a Xunta ten comprometido xa en Navia preto de 250 millóns de euros entre obras de urbanización e construción de vivendas. Dese total, 234 millóns se corresponden con fondos propios e só 15,6 millóns con fondos europeos. Repito, 250 millóns de euros da Xunta en política de vivenda en Vigo fronte aos 11 que di que vai a investir este Concello aínda non sabemos cando. Esa é a diferencia entre un goberno que fai e outro que di que fai, pero que non fai. Pero é que a maiores, e entre outras medidas, a Xunta permitirá construir un 20% máis de vivendas aos promotores privados se a maioría son de protección oficial e está a traballar cos concellos para asilizar os trámites para que todas estas vivendas cheguen ao mercado canto antes. En resumo, políticas eficientes a curto, medio e longo prazo e non políticas populistas como as declaracións de zonas tensionadas que o único que fixeron foi desviar a maior parte das vivendas destinadas ao alugueiro residencial ao mercado de pisos turísticos, ese que pretendían combater con esta medida, pero que, como era evidente, están a reforzar, aumentando así o problema. Por certo, unha declaración de zona tensionada que non men recollida nin recomendada no estudo encargado por este goberno local ao respecto da situación da vivenda en Vigo, como di falsamente o BNG. En todo caso, como saben, a Xunta tramitará todas as solicitudes que se presenten, como foi no caso da Coruña. O caso é que se presenten ben e non como fixo Santiago de Compostela. Polo demais, en canto á mobilización do Parque de Vivendas Baleiras, se ten impulsado o programa Fogar Vivo, que ofrece ata 16.000 euros en axudas aos propietarios que decidan alugar os seus inmobles a un prezo asequible. Ademais, estás a traballar coa Sareb e outras entidades para incorporar as súas propiedades ao mercado de alugueiro social.
Pero aí habería que preguntarlle ao Banco Malo o porqué das súas reticencias. E en canto á rehabilitación, as denominadas ARIs son unha ferramenta chave nesta estrategia. Para rematar, en relación co punto 1 da moción, o que ten que ver cos afectados polo próximo peche da pensión a nosa señora do Carmen, lembrar que a Xunta de Galicia conta con programas para facilitar o acceso á vivenda dos colectivos máis vulnerables, especialmente o bono alugueiro social. Pero, en todo caso, a primeira resposta a esta situación concreta tena que dar ao Goberno municipal porque esa é a súa competencia. Polo que respecta a este grupo municipal, mantivo un encontro cos afectados, comprometéndose a dar parte do seu problema ás distintas administracións, como tamén a Valedoría da Cidadanía, coa que intermediamos na procura dunha solución que obviamente nos apoiamos. Pero, en todo caso, nin a emerxencia habitacional, nin o acceso a vivenda se resolven con medidas máxicas nin de hoxe para mañá, como pensan algúns. Faise con planificación a curto, medio e longo prazo, traballando dende o rigor e poñendo os instrumentos e os recursos necesarios. Niso está a Administración Autonómica. Outras non o temos moi claro. Mais nada, moitas grazas. Ten a palabra o Grupo Socialista. Moitas grazas, señora presidenta. Moi bo día a todos e todos. Dende logo, como non se resolve o problema da vivenda, dicíndolle ás persoas vulnerables, dende a Xunta de Galicia, que consulten a páxina de Idealista a ver se consiguen algún piso para alugar. Ese, dende logo, non é a estrategia. E, desafortunadamente, iso é o que está a acontecer a día de hoxe. Dende logo, tampouco se resolve o problema da vivenda sin construir vivenda en réxime de protección. E desa situación e desa política a situación que se temos en Galicia. Porque a situación de crisis de vivenda en Galicia se chama Alberto Núñez Feijóo, que dende o ano 2009 non construiu ningunha vivenda en Galicia. Por lo tanto, esa cifra que acaba de amosar o Partido Popular é a lo menos sorprendente. Anuncian que teñen máis de 500 pisos en réximen de aluguer na cidade de Vigo. 432 os construiu o goberno de Emilio Pérez Touriño, pero de verdad que non lle dá vergonza. Pero non lle dá vergonza chegar a este pleno para decir que logo de 16 anos esperando por Navia, agora comenzan a construir as 316 vivendas de promoción pública que están facendo en Navia. Eu creo que é vergoñento. Igual que é vergoñento que o Bloque pretenda blanquear o Partido Popular. Porque a competencia en materia de vivenda é do Partido Popular, do Goberno da Xunta de Galicia. Por iso é o que se senta co Goberno de España para negociar os plans estatais de vivenda e, dende logo, non o Concello de Vigo, nin ningún Concello de Galicia. Inda así, coa escasa competencia que temos, porque os fondos europeos chegan distribuídos pola Xunta de Galicia en escaso marxen, dende logo, o Concello de Vigo para esta política, inda así o Concello de Vigo está facendo moitas cousas, moitas cousas. En primeiro lugar, está atendendo tamén a esas persoas que teñen 31 de decembro como fecha para deixar a súa alexamento actual. Xa se tivo, no momento que se tivo coñecemento desta situación, as traballadoras sociais de zona conectaron con todos e cada un dos inquilinos para analizar individualizadamente cada un dos casos. E, polo tanto, con confidencialidade, discreción e atención personalizada, ofrecéronlle todo o apoio do Concello para buscar solucións habitacionais. Se puxeron en marcha coas persoas en risco de exclusión social distintos operativos en función de cada caso. En particular, 6 persoas foran derivadas á Oficina de Inclusión Residencial, 4 programa de Provivenda, 2 persoas derivadas a Emaús, unha xa ten unha solución residencial e o resto rexeitaron a intervención deste Concello. En calquera caso, ademais deste acompañamento social na búsqueda de vivenda, o Concello lles informou tanto aos inquilinos como ás entidades colaboradoras de que asumiremos os costes de fianza, seguros, primas e primeiras mensualidades, as axudas para o asuar doméstico e mobiliario para as vivendas captadas, o asesoramento xurídico nos casos en que poda existir dereitos indemnizatorios frente á propiedade. E, ademais, que estamos a facer? Temos un contrato con Provivenda para facilitar solucións residenciais a familias vulnerables. Defendemos os dereitos, en particular dos da privada moderna, porque sabe vostede que siguen vindo aí gracias ao que o Concello de Vigo opúsose a calquera intervención que non supoxera a rehabilitación do seu inmoble. Tivemos que defender esa posición, por certo, nos tribunais. Polo tanto, ten nome. Ademais, incorporamos o 37% de vivenda de protección no Plan Xeral, moi por riba da obrigación legal. Por certo, co voto en contra do Bloque Nacionalista Galego. Ademais, situamos ámbitos do Plan Xeral con máis do
50% de vivenda en réximen de protección, co voto en contra do Bloque Nacionalista Galego. Ademais, limitamos as vivendas de uso turístico, sí, as limitamos, para que só existan nos baixos e nos primeiros pisos. Por certo, reducíndose de forma drástica esas cifras que vostede manexaba. Por certo, co voto en contra do Bloque Nacionalista Galego. Ademais, estamos facendo un programa de compra de vivendas. O que di Ana Pontón, por certo, que hai que facer? O compra de vivendas para destinar ao alugueiro en réximen de protección. Xa o está desenvolvendo o Concello de Vigo. Pare un segundo. De verdad, yo vou a decir, pleno tras pleno, vostede amosa certamente cal é a súa forma de facer política. É o seu problema. É o seu problema. Está vostede bastante identificado. Pero lle prego que cando este falando calquera outra persona de calquera outro grupo manteña o silencio, porque cando vostede fala se mantén silencio absoluto. Polo tanto, yo prego que este calado, non ten o uso da palabra, nin pode facer comentarios. Non os pode facer. Quedoulle claro? Ben. Home, gracias, é a primeira vez despois de varios plenos en que me chama presidenta. A vostede igual a palabra a non lle gusta moito. Falta de respeto continuado. Ten vostede un minuto máis. Continúo co que estamos a facer. Iniciamos un programa de movilización de vivendas baleiras con axudas para a súa rehabilitación e vamos a iniciar antes de que acabe este ano o programa de Banco de Vivendas Municipais para que sexa o Concello de Vigo quen aluga esas vivendas que despois se deixan a un precio tasado para que podan acceder ás persoas que máis o necesitan. E para facer todo isto, ademais do convenio coa UVigo para o Observatorio de Vivenda, montamos a empresa municipal de vivenda, que obviamente estamos no traballo da creación da mesma porque sabe vostede que a súa Constitución ten un procedimento. É moi mala noticia para Vigo o que acontece coa Xunta de Galicia e co Fimático. Que a Xunta de Galicia diga que vai a desenvolver ese proxecto en 6 fases e que a primeira delas ten máis vivendas libres que vivendas en réximen de protección. O 89% das vivendas libres se van a facer nesa primeira fase e solamente o 12% das vivendas en réximen de protección. Unha mágoa, sepa vostede contra quen ten que ir na política de vivenda. Ten a palabra agora sí para pechar o debate o voceiro do BNG. Por moito que se tente dende a presidencia occidental embarullar o debate, non? O problema é que o que lles pon nerviosos e nerviosas é que pouco poden defender a respecto da súa actuación en materia de vivenda. Miren, váme permitir primeiro que conteste a tomadura de pelo que supón a intervención, os 5 minutos de intervención do Grupo Municipal do Partido Popular, un Partido Popular que claro que chega tarde, e chega tarde en materia de vivenda porque en realidad nunca queren chegar, non? Porque para o Partido Popular a vivenda non é un dereito, é apenas unha mercadoría coa que faceren negocio, non? É tal a magnitude da tomadura de pelo que pensei que non ia poder ser superada, non? Pero ben, o grupo de goberno afánase en marcar novos fitos. Mire, señor Garide, a respecto da diagnose do problema, das causas estruturais do problema, da denuncia da falla de política de vivenda pública na Xunta de Galiza após a saída do BNG da Consellería de Vivenda durante o bipartito, teña claro que temos absoluta coincidencia. É evidente quen é o responsável, non? A pregunta que vostedes non queren facer e a que se fan as viguesas e os vigueses é, diante deste problema, o Concello de Vigo, con máis de 400 millóns de euros de orzamento que non executa, que fai e que quere facer? Porque o marco competencial, efectivamente, é claro. Home, tan claro que agora deciden constituir a empresa municipal de vivenda que Abel Caballero prometeu no ano 2007. Tan claro como que é evidente que para o impulso de vivenda protegida hai un claro papel da administración local. E nós dicimos que dicirlle ás viguesas e os vigueses, aos centos de familias traballadoras, aos miles de mozas e de mozos que non se poden permitir unha vivenda en Vigo, que a culpa é do PP, non chega. Non chega. Non resolve o problema. E por iso con esta moción o que lle dicimos é que actúen.
Mire, vou pasar por alto algunhas falsidades. En Privada Moderna o que intentou a súa xerencia de urbanismo foi que os inquilinos pactasen a súa saída. Eso é o que vostedes fixeron por detrás. En segundo lugar, en relación á empresa municipal de vivenda de Vigo, que non ten nada máis que unha comisión de vostedes mesmos para falarse a vostedes mesmos. En relación ao Observatorio de Vivenda non ten nin tramitado, non consta ningún expediente municipal no aplicativo de xestión de expedientes deste Concello. Non moveron un papel dende que anunciaron en xullo. E miren, o que sí que non llevamos a tolerar é que presente como acompañamento social o que están a facer coas 21 persoas afectadas polo feche da pensión Nosa Señora do Carme. Pero que broma pesada é que lle digan dende os servizos sociais municipais que lle van pagar unha mensualidade, unha fianza, un aval, pero onde van a lugar cunha Risga ou cunha PNC en Vigo? Donde, señora Caride? Onde van a lugar? En ningún sitio. Eso é acompañamento, por non falar do grande papel desempeñado pola valedora da ciudadanía, da que non vamos a dar conta do contido desas eminente xestión que fixo. E evidentemente non están de acordo Xunta e Partido Popular e o Partido Socialista en Vigo, en darlle as costas aos problemas e en non atender. Finalizou o seu tempo. Mire, señor